Sigo pensando que el sacrificio de un chaval cuando llega a una cantera de las grandes es complicado, porque hay muchos factores que influyen, el trabajo de los padres, el desarrollo de él al final. Nosotros, por ejemplo, en nuestro caso, para llevarlo, pues tuvimos que turnarnos, o la madre, o yo. A mí ya, bueno, no era una cosa que me preocupaba mucho porque me gustaba verlo entrenar, me gustaba ir con él, llevarlo, pero bueno, hay momentos que en el trabajo no podía llevarlo, entonces tenía que depender de la madre. O en algún momento, pues si no podíamos nosotros, de algún tercero. Pero bueno, cuando tú al chaval le gusta y lo vive y ves que va a entrenar y que entrena y que trabaja y que lo vive, pues hay que hacerlo y punto, y nada más. Fútbol ahí arriba, el Celta en equipos categoría base es complicado competir si no compites con equipos de en nivel de fuera, por ejemplo, de canteras de primera división, como el Depor, como era el Depor en su día, como el Zaragoza, como estos equipos tienen canteras de equipos como el Celta. Porque si no, al final son categorías que aquí no compiten. Aquí es partido ganado fin de semana, partido ganado otro fin de semana, compites a lo mejor con un partido que vas a un campo pequeño, un equipo un poco más pequeño, por así decirlo, que te da guerra en su campo porque es campo pequeño, pero bueno, al fin y al cabo, competir aquí en nuestra zona es muy complicado, porque no tienes equipos para competir con ustedes. Uno, el Valmiñor, que podría ser uno de los equipos que puede competir aquí, que tiene una muy buena cantera también, pero bueno, a nivel global, el Celta para competir aquí tiene que ir con equipos de nivel de cantera de primera división. Nunca me esperaba algo así. Esperaba que el equipo se mantuviera, estuviera ahí, lo hiciese bien, pero no llegara a este nivel en que ha llegado. De verdad, me sorprendió el equipo en general, la forma de jugar, me sorprendió la afición. Lo viví, la verdad que lo que viví ahí no lo había vivido antes en ningún lado. Foi un ano moi bonito en canto a o equipo, todas as experiencias que viviron, todo o que se viviu dentro do club, da grada, dos xogadores mismos. E a verdad que é unha experiencia única. Ojalá que este ano poidan volver a facer o mismo que fixeron o ano pasado, ou mellor, va, que polo menos que acabe igual. Pois eu comecei a xogar no Gondomar, no equipo do meu pobo, cando era pequeno, non sei se con 4 ou 5 anos. Pasei por desde pequeno, pre-Benxamín, ata Alevín de primeiro ano. Despois marchei para o Valmiñor, que é un equipo aquí da zona, que é moi boa a canteira. E pasei 2 anos, penso que dous mellores da miña vida, por amigos, por competir contra equipos galegos como Celta, Depor, torneos moi bonitos. E despois xa pasei toda a miña traxectoria ata chegar a senior no Celta, e ata o Celta B. Despois, o primeiro ano estuve no Celta B, pero non xogaba, e fume cedido a Ourense, pero foi o ano do COVID, entre unha cousa e outra non seguí nada. Entón, un ano en branco, por así decilo. Despois, marcho do Celta, marcho da canteira, e vou a Bouzas, no que facemos un ano un pouco raro, no que comezamos moi, moi, moi mal, pero acabamos ben e casi nos metemos na zona do play-off. E despois estaba un pouco cansado mentalmente, por así decilo, de non xogar todo o que eu pensaba que tiña que xogar ou esas cousas, e marchei pa Xuvenil de Ponteareas, que era un equipo que recién había ascendido, e fun porque coñecía xente, que tiña amigos alí, pensei que era a mellor opción. Foi un ano complicado pero divertido, e despois xa fun ao Estradense, que chamoume Toño, chamoume Uzal, dixeron que viña e a verdade é que non tuve nada que dudar. O Estradense sempre me falaron ben del, tiña amigos, foi fácil. Despois, marcho. Marcho pa Sarria con o adestrador Jorge e facemos playoff, facemos un ano moi bo no que xogo prácticamente todo, perdemos contra o Gran Peña, pero bueno, foi un ano moi moi bo. Este ano aquí na Estrada que volvo, porque quería volver, sentía que tiña que volver, que estaba en débeda cos meus compañeiros, un lugar extraordinario, a verdade que a razón pola que continuo aquí é porque estou contentísimo, os meus pais o saben, a miña parella o sabe, que mentalmente é unha tranquilidade que non sentí en ningún lado, penso que eso é o mellor que me pode pasar agora mesmo. E nada, o ano pasado foi increíble, foi o mellor da miña carreira deportiva sin ninguna dúbida, espero que este ano podamos repetir outra vez.